é conformada por Torcuato Teixeira, abogado, especialista en pesca marítima, Loli Toja, deputada de Pesca no Parlamento de Galicia polo PSOE, José Loira, é secretario xeral de Pesca Marítima do Goberno de España, e Ricardo García Mira, deputado nas Cortes Xerais. Esperamos que isto vai a colmar as expectativas máis optimistas. O obxectivo desta xornada é crear un foro de debate sobre as inquedanzas e necesidades do sector pesqueiro, dada a súa importancia para a Ribeira e toda a comarca. Como Agrupación Socialista de Ribeira, queremos ser útiles á sociedade de Ribeira e ao sector primario. E o sector primario en Ribeira está moi encamiñado na man do mar. A actividade extractiva e comercializadora da pesca en Ribeira é fundamental para o seu desenvolvemento socioeconómico, donde moitas das políticas que se deciden sobre a pesca extractiva e a comercialización veñen dadas da Unión Europea. A charla está aberta ao público en xeral, contará tamén coa asistencia de representantes das distintas entidades e asociacións relacionadas coa pesca.